Como ustedes con tanta seguridad, así que luego fijé los ojos. ¿Kenem o estar en Dori? Vale, estamos maravillosamente. ¿Le va a dar chulo? Sí. Vale, entonces no me parece que es un spoiler importante. De todas formas, preparé una especie de guión madrileño. Primeiro, vou falar un pouco da autora, porque hasta o momento, se non me pedirán que buscara nada da autora, non o buscaría. Como forma parte do traballo, pois busquei. Vale, a autora chamase Andía Yáñez González, que se parece que non sufreu hasta onde usei ningún tipo de violencia de xénero, pero pareceme curioso porque ela é que non ten nada que ver con literatura, pero bueno, cada un fai o que quere e o que máis lle gusta. O libro é premio de narrativa, de nova narrativa do ano 2018. Este premio é concedido a persoas menores de 35 anos, delante de 27, máis ou menos, e dan 3.000 euros. A parte de que o libro é publicado, evidentemente, como todos vedes. Vale. Que viven en dúas épocas totalmente diferentes. Alda vive alrededor do ano 1918, na década dos 20, máis ou menos. Alda, quero dicir, mentre que Alda vive no ano 2017, é influencer, todos vemos YouTube, todos vemos Instagram, todos sabemos o que significa ser influencer. Bueno, evidentemente son dúas persoas totalmente diferentes, que viven en épocas totalmente diferentes, pero teñen o mesmo problema. Pero é un problema que nos atañe a todos, porque todos podemos participar dela. Non sei se me estou poñendo roja, pode ser por calor, pode ser porque esteña nerviosa, pero bueno. A violencia de género é un problema que nos atañe moito a todos, e que nos pode ocurrir a todos, que pode ocurrir ao redor nosa, que lle pode ocurrir aos nosos pais, mesmo, a unha amiga, a un conocido, a un veciño. Conta historias doutras tantas mulleres, salen artículos periodísticos, bueno, cousas así moi interesantes, que deixan saber que non ocurre en poucos casos. Con Bernabé Viturro, este señor, igual que Vieito con Alda, o que fai é un pouco recordarlle todo o tempo a ela o moitísimo que lle debe. Por que? Pois porque, como xa dixe, de Alda é unha sirvienta, vive nunha casa de prestado, e a parte Alda, bueno, con a súa parte estaba empezando unha especie de carreira, estaba intentando facerse un huequiño neste mundo das redes sociales. Pois tanto Bernabé como Vieito, é verdad que sí que lles axudaron, pero que lles axudaron non ten nada que ver coa violencia que están exercendo sobre eles. Todo o tempo, o moitísimo que lles deben, que sin eles non serían nada, pois evidentemente acaban o crendo. Porque si tens unha persoa que se recorde todo o tempo esas cousas, pois ao final vai o crendo. A parte de que son personas as que la cuidan moito. Vieito e a Alda casada, o sea, ao revés. A Arana casada con Bernabé e a Alda casada con Vieito. Dúas épocas diferentes, mesmo cor. O mesmo daño, se non a psicológica, máis ainda. Lógico dela ata o final do libro. Que, bueno, podedes vos imaginar por moito que non vos queira contar nada. Hai unha serie de personaxes no libro que a min personalmente me chaman moito a atención. Evidentemente, en calquera historia de violencia de xénero, podemos atoparnos unha serie de personas como se fora un esquema, unha novela, unha serie de personas que sempre participan. Bueno, está a persona maltratada, está o maltratador, e despois están os cómplices. Alguén de vos me pode dicir, se chegou a esas partes, quen crees que é cómplice do maltrato que sufre Alana?
traigo Vale, pois a mai de... Que? Perdó, dit. A saura de Arán. A mai de Bernabé, a saura de Arán, non mi verde. Bueno, en teoría, adora o seu fillo. Bueno, o amor tu ganai, xa se sabe. Ela sabe perfectamente, non o dice ninguna parte do libro especificamente, pero eu creo que ela tamén sufre violencia en algún momento, porque senón estas cousas, pois, se tens un pouco de sentido común, fálalas e evítalas, porque eso non se fai, evidentemente. Bueno, estes personaxes que son partícipes da violencia, parecenme bastante isto curiosos. Bueno, porque ademais da mai, da mai de Bernabé, temos a nai de Bien. Que fai a mai de Alana? O que lle pasa a mai de Alana é que, bueno, Alana é filla froito dunha violación, non vos conto nada do noso padre, seguro. Bueno, hai personas que ante un suceso así, pois deciden tomalo cos suyos. Vale? Entonces, durante todo o libro parece que non a quere, que non lle ten cariño, que non lle vai mostrar en ningún momento e que simplemente están xuntas por isto. Porque son nai e filla e necesitan disto. Pero ao mesmo tempo, a nai busca busca beneficiar a ela. Porque se recordades, se chegades esa parte, ou senón non pasa nada, é a súa nai quen lle manda ir ao colexo. É a súa nai quen lle dice que ten que ir, que se esforce, quen lle dice que traballa ao mesmo tempo. Entón, Alana, ao fin e ao cabo, acaba aprendendo moitas cousas. E a súa clase, ademais, levase moi ben coa señora da casa, de Vila Chorima, e todas estas cousillas. Entonces, bueno, despois de todas estas cousas, poderedes imaginar que Alana é unha persona que sabe moito, que é bastante independiente, que lle gusta facer as cousas por sí mesma. E ainda así, acaba sufrindo violencia de xénero. Entón, non é algo que afecte a unhas persoas dun determinado perfil. Alda, pola súa parte, bueno, pode parecer un pouco máis débil, por dicirlo de alguma maneira, é máis propensa a este tipo de cousas, pero Alana, a mí parece unha muller forte e independiente, e ainda así, pasa que pasa. En Bernabé existen outros personaxes curiosos que mo recordou Luz, que non o puxen no meu traballo, moi mal pola miña parte, alguén que non sea Clara. Clara pareces a mí. Que coñece a Corona González, ou recorda en que parte do libro aparece. Sí. Sí? E podesme dicir que... É unha señora que conoce alde do baño, non? Sí. Que baño? No, estaba nunha festa co marido e o marido non lle deixaba facer nada. E foi ao baño, conoceu unha ali e empezaron a falar e todo. E o marido non quería que se levasen xuntas. Non é exposición de... Tens que comentar máis. Como non gostas, Carlos? A ver, non pasa nada, o sea, levámonos 2 anos, vale? Podemos falar o que queiramos. Vale, entonces, bueno, vou vos contar un pouco a trascendencia desta señora, porque sabéis o que sabedes quen é. Pero, a ver, de aquí, a mí Corona González parece unha feminista con todas as letras, pero non me vou poñer eu aquí a hablar, que indicativa. Esto, coñeces unha exposición de fotografía, e basicamente, tropezan unha con outra. Entón, Corona González dase conta de que Alana fala galego. Estou falando máis da parte da Alana porque me parece como a mai, a que ten máis chicha, vale? Pero non porque a outra seña menos importante. Isto coñécense por casualidade e como Alana fala galego, pois a Corona resultalle estranho. Por que? Xa sabedes que todo o mundo falaba castellano, porque senón non eras chache de Paraguai, e non volaba nada. Xornalista. Non vos sorprendeu o feito de que fora xornalista no ano 1918 unha muller? Sí. Vale.
Bueno, é un feito sorprendente. O, bueno, como vedes, é unha señora que sabe de todo, que fai cousas moi complicadas e que en ese momento eran ainda máis. Vale. Aparte disso, creo que o máis importante, forma parte das Irmandades da Fala. Non vos vou contar o que son as Irmandades da Fala, moi por encima, que non sei se me acordo de él, é da primeira que me vai xa outra. Creouse na Coruña, no ano 1938, basicamente loitaban por aumentar a consideración do galego, tanto a nivel literario como a nivel de fala. Vale. É por iso que esta señora fala galego, a pesar da posición social que ocupa, porque ela é viúva dun mecenas, ao parecer. Pero iso non é nada. Isto é unha persona tamén curiosa. O feito de que trata o tema da actualidade é que conta dúas historias que, por moi diferentes épocas que seña, todas van dirigidas ao mesmo tempo. Como te gustaría? Pois, que tivera, que non fora recompensado así desa maneira, porque ao fin e ao cabo, esta, creo que era a dona da casa, do dono sagrario, invitou a ir á biblioteca, e Aniceto, pois compensou, digamos, creo que era Aniceto, que faz aquí, non sei que, digamos que a violou, e entonces a recompensa non foi...